Sabemos cando a nosa parella trata de controlarnos? Sabemos cando somos nós os que estamos tendo unha actitude controladora? No seguinte tutorial imos ilustrarvos algunhas situacións habituais dunha relación romántica nas que a falta de confianza e o machismo deberían facernos saltar as alarmas, as de todas e todos. Porque confundir a paixón co control é máis sinxelo do que parece. Presentámosvos o noso semáforo do amor. Para esta guía empregaremos dúas persoas unidas por un vínculo afectivo. Ela é unha adolescente de 15 anos, segura de si mesma, deportista e extravertida. El ten tamén 15 anos, cun círculo de amizades amplos, divertido e atento coa súa parella. Comparten clase, o seu tempo libre e afeccións como o deporte. E comezamos cunha situación habitual, a vestimenta. Debe a nosa parella respectar o noso estilo? Se o noso mozo nos acompaña de compras, é porque ten interese ou é para controlar o que nos poñemos? Atentas ao noso semáforo. Parecevos que exaxeramos? Estupendo! Iso é porque nunca vos vistes nunha situación semellante ou non o vivistes con algunha amiga ou amigo. En todo caso, non está de máis ter o semáforo sempre alerta e o móvil bloqueado. Os nosos teléfonos son, hoxe en día, unha forma de comunicarnos non só coa xente, senón coa realidade. Sí, xa sei, a vosa relación basease na confianza e non tedes nada que ocultar, pero seguides tendo dereito á intimidade. Fisgar, desconfiar, prexulgar é síntoma dun carácter controlador. Espiar, divulgar cousas íntimas ou facerse pasar por ti é un delito contra o dereito á intimidade. E hai cousas que ao mellor non compartimos, como conversas, amigos ou momentos de diversión, porque aínda que teñamos parella e o amor estea no aire, ao mellor apetéceche bailar soa ou só e falar con quen che pete. Conservar un círculo propio é importante. Seguir facendo o que che gusta é importante. Ter vida máis alá das nosas parellas, tamén. Ao mellor estades pensando, e se non quero? E se todo o que quero facer é coa miña parella? E non coñecer máis xente, nin seguir indo a clases de música, nin viaxar coas amigas? Pero que pasa se si quero? Pode que estes consellos vos semellen alarmistas e pensedes que exaxeramos porque non existen relacións así. Ou tal vez sí. O control e os ciúmes non teñen nada que ver coa paixón ou o amor. O maltrato pode que sí. Para que non pase, é mellor previr e ter este semáforo sempre aceso.